Como medio de expresión, a fotografía apórtame poder expresarme nun código que eu coñezo e no que me desenvolvo ben. O mellor eu non me sinto moi forte coas palabras, pero sí coas imaxes. A primeira vez que collín unha cámara foi porque regalaron os meus pais, era unha cámara digital que tiña un botón de manual e descubrín que podía pintar con luces nas discotecas os meus amigos. Logo comprei unha cámara analóxica e máis tarde un bo amigo, Pablo Prado, comezoume a decir que había unha intención nas miñas fotografías e que tal vez sería interesante profundizar un pouco máis. Presentoume unhas amigas que teño diante e con elas pois, comezamos o proxecto de Caleidoscópica. Anos máis tarde estudiei fotografía, comecei a traballar nisto e encontrei a miña vocación e o único camino que sei facer. Sobre todo, sinto-me interesada polo retrato e polas persoas, fotografar as persoas, os seus contextos, a súa cultura, o seu socioeconómico que lle rodea. Interésame desafiar, interésame as cousas que están fora da heteronorma e contar esas realidades, xa sexa na pista, no meu traballo laboral, como no meu traballo persoal, que é algo máis íntimo, pero que máis me interesa é que a xente goce e sexa feliz. Esas persoas que eu quero fotografar cando saio de festa, as persoas que miro por como bailan e como se expresan, esa enerxía que ten alguén que o mellor non ten o foco, porque o mellor está moi empequenecido, pero se ti llo das, luce. Non sei se iso é revolucionario, é a miña perspectiva, e esas persoas son as que me interesan. Por exemplo, fixen un proxecto sobre Ronaldo, unha persoa que ten moitos chalés, como el di, na zona da Mariña Lucense. Esos chalés non existen, é unha persoa sen fogar, e o curioso é que leva transitando esa zona máis de 20 anos e ninguén coñece a súa historia. Eu normalmente visualizo imaxes, visualizo cores, visualizo sensacións ou unha especie de desenfoque, visualizo con que me apetece xogar. Por exemplo, outro día fixen unha sesión con Nuria Vil e tiña unha foto pensada dende o momento que lle dixen que íamos facer a foto e non cheguei a ela, non sabía chegar a ela. Frustroume mogollón, pero conseguín chegar a esa foto de outra maneira. Cando me piden traballos creativos, normalmente creo no espazo. Sempre levo unha idea preconcebida de que quero o cliente, pero normalmente pois, comezo a xogar cos meus xoguetiños, que como lles costumo chamar, in situ, e construir aí pois, o estilo, non? da festa. Hai un proxecto que fixen para as Brétemas fai 1000 anos no que simulábamos fotos nos que había, bueno, pois disparates. Foi moi divertido, non? Xogar ao mesmo xogo que xogan eles, pero con roles cambiados. Pois esa representación femenina hexemónica, eu ás veces a utilizo como un gag, como unha broma, ríome dela, ou inclúo nunha foto. Outras veces utilizo esas ferramentas para empoderar a persoas non hexemónicas, é dicir, pois non sei, se ti utilizas un esquema de luz, unha maneira de fotografar para unha persoa que non é hexemónica, pero ti a tratas pois como se fora esa supermodelo, pois o mellor de repente é esa supermodelo, porque ao final son instrumentos que temos para usar. Esa hexemonía, esa imposición, sempre persoalmente fíxome moitísimo dano, como gorda e como queer, entón, agora eu quero rirme deles. O único que quero é rirme desa xente que non ten máis. O meu Instagram e os meus proxectos persoais son unha declaración de intencións moi forte. E creo que bueno, pois que a miña persoa e a miña, bueno, pois a miña forma de ser xa deixa claro que por certos lugares eu non vou pasar.
Sí que, bueno, obviamente sentíme discriminada moitísimas veces traballando porque traballo nun mundo de homes. Xa non só que a fotografía é un mundo de homes, senón que a fotografía dentro dos eventos musicais todavía máis. E aí sí que me sentín discriminada polo meu corpo e por a miña identidade. Pero, bueno, sinceramente, deixei de traballar con esa xente e aprendendo cada día un pouco máis de con quen traballar e con quen non. No meu proxecto poliquístico, o proxecto polo que case me pechan a miña conta profesional de Instagram, pois, bueno, trata, obviamente, dun ovario poliquístico que eu teño e padezco dende os 15 anos que me diagnosticaron. Bueno, pois é unha fotografía en técnica mixta, fixen unha foto, a tinxín, a imprimín, logo fixen un útero con slime, xelatina, puxenlle unhas agullas, o puxen todo encima da foto, e logo fixen a foto, e logo o rompín e o tirei á basura. Gustoume moitísimo facer este proxecto porque visibilizaba un problema que eu teño, que eu sufro, no que parece que a ninguén lle importa que dende hai 20 anos as mulleres con ovario poliquístico estemos condenadas a tomar pastillas anticonceptivas. Bueno, pois quería visibilizar un pouco esa dor, ese sentimento, non? É unha pena que Instagram non me deixara amosar ese traballo, porque agora mesmo está nunha gaveta. Este proxecto está referenciado nunha das miñas fotógrafas favoritas, que se chama Paola Rojas, que é unha mexicana, que fai tamén arte mixto. E gústame moito como fala, temos unha linguaxe moi parecida, chea de cor, e inspiroume moito, fixen un curso con ela. Este foi o exercicio final, o cal disfrutei moitísimo e para min é unha das obras máis importantes que teño e que máis me representa. Sobre as escollas que fago non só na fotografía, senón en xeral, escoller cousas que me divertan. Poden incomodarme, poden interesarme, pero sempre ten que haber un punto de diversión, un algo que me divirta, non sei se visualmente, ou un chiste, unha cara, un algo. Ten que haber un punto de bufón. O bufón ten que estar presente na miña arte, eso sí. Eu non podo xogarme o meu traballo para o meu traballo artístico. É unha pena, porque a min gústame ser moito máis revolucionaria e cañera e saltarme certas normas, pero hai que pagar as facturas. Pódese vivir da fotografía? O galla decirte que sí, coa boca grande. Pódese malvivir. Na miña realidade, a fotografía artística non me aporta ningún tipo de beneficio. De feito, non fago nada que eu considere propio e íntimo dende o ano 2021, creo. A fotografía pola que gaño diñeiro non me permite nin me dá espazo a outras cousas. Tampouco vivo moi ben da fotografía coa que traballo e coa que xenero diñeiro. Dedícome a eventos, non me gusta facer bodas, bautizos e comunións, e tal vez por iso me limite un pouco. Non o sei. O que sí sei é que o camiño que sigo é o que quero percorrer e os privilexios que teño permítenme facelo, pero non sería posible se eu non tivera certos privilexios familiares. Para min isto é moi importante e tardei moito tempo en facer as paces cos meus privilexios familiares e con isto non quero dicir que eu viva dos meus pais e que a miña realidade sexa grazas a eles, pero eu non teño que preocuparme por que vai pasar de min e da miña vivenda en 20 anos. Non o teño, porque sempre vou ter un lugar. Non sería posible vivir da fotografía se non fora con isto.